Nós antes vamos a presentar candidato, evidentemente, vai a ser José Daniel Pérez López, pero antes queremos lle dar a benvida a outro Daniel, a Daniel Barreiro á corporación, dous Danieles para sustituir a un único Evencio. Bueno, esas son as cousas da historia, non? En todo caso, o dos micrófonos non é un presaxio do que vai a vir por diante, que o BNG pecha un capítulo, vai a abrir outro, pero vai a abrir un capítulo de ilusión, de optimismo e tamén confianza no noso candidato. Eu creo que non todos os días, non sempre se pode celebrar nun concello a sustitución dun alcalde por vontade propia 22 anos despois. En Carballo estamos facendo, e darlle a benvida tamén a un novo alcalde que non vai a ser o mismo de antes, nin o pretende ser, pero que vai a manter a ilusión, o optimismo e sobre todo un modelo que fixo deste concello e que quere seguir facendo un bo lugar para vivir. Eu estaba pensando que afortunadamente quen pensou no piano non pensou no piano o sábado pasado, porque senón isto sería xa un acabouse, un val de lágrimas. En todo caso, eu a quen non viu a película recoméndolla, Amanece que no es poco, de José Luis Cuerda, e a quen a viu, eu a frase, non? "Alcalde, todos somos contingentes, pero tú eres necesario". Polo tanto, tena sempre en conta, moita sorte, podes contar con todo este grupo, que sempre vai a estar ao teu carón, e como eu espero que non este trucada a votación, como vas a sair elexido alcalde, eso, que teñas moita sorte, sobre todo, que contes coa confianza de todas e todas nós. Vaise proceder á utilización da votación secreta. En ese sentido, nos defendemos que, por ser máis formal e protocolario e tamén porque é tradición neste Concello, defendemos a votación en urna. O candidato que obtuvo a maioría absoluta do número de votos foi Daniel Pérez López con 13 votos. Invito a José Daniel Pérez López a que proceda a xurar ou prometer o cargo de alcalde. Prometo, pola miña conciencia honra, cumprir fielmente as obligacións do cargo de alcalde do Concello de Carballo e fago iniciativa lealtad ao rei e derecho, prometo respetar e facer respetar a Constitución, norma e Veciñas e veciños de Carballo, familia, amizades, compañeros e compañeiras desta corporación municipal. Crédeme se vos digo que dirixirme hoxe a vos é unha honra e un momento de tremenda emoción para min. Dicía Evencio o sábado pasado que o discurso máis difícil que tivo que escribir nunca foi o da súa renuncia á alcaldía. Non sei cantos discursos virán nos próximos anos, pero estou seguro de que ningún será tan importante como este. Pola responsabilidade que implica o cargo que hoxe asumo, polo compromiso que adquiro con todas e con todos vós, e por recoller o legado que deixa Evencio Ferrero, despois de dedicar 46 anos da súa vida a mellorar a vida dos veciños e das veciñas de Carballo, e de 22 anos ao fronte do goberno municipal do Bloque Nacionalista Galego. Con Evencio aprendín moitas cousas. Aprendín a resistir, a caer, a levantarme e seguir adiante, a non renderme nunca. E tamén algo que me marcou fondamente, que na política os feitos deben acompañar sempre as palabras para que estas teñan realmente valor. Que hai que mirar sempre os ollos das persoas xa o traía sabido da casa, pero observando a Evencio, acubillei no meu ideario persoal unha máxima. Para ser un bo político é imprescindible ser unha boa persoa. Unha persoa que se dedica á política poderá ter éxito, ascender e desempeñar cargos de gran relevancia, pero se non é unha boa persoa, para min nunca será un bo político. Seguindo ese exemplo, chego a esta sala. E, nese sentido, amigas e amigos, deixádeme remarcar que isto non é un cambio, é un relevo para continuar o gran traballo desenvolvido nestes anos. Un traballo que contou con un gran capitán, Mais que foi, sen dúbida, coral, un traballo en equipo. Por iso, permitídeme que exprese o meu agradecemento a Evencio como referente persoal e político, pola súa xenerosidade, dedicación absoluta e compromiso. Mais tamén debo expresar a miña gratitude a todas e cada unha das persoas que aportaron e apostaron por este proxecto político ao longo dos anos, especialmente a Belén, a Xosé, a Luís, a Maruxa, a Iván, a Juan, a Miguel, a Maica, a Mar, a Ramón, a Ánxeles e, por suposto, a Daniel. Compañeras e compañeiros do Goberno Municipal, que unha vez máis depositan a súa confianza en min. Moitas grazas de corazón. Somos e seremos un goberno eficaz cun único propósito: velar e defender os intereses das veciñas e dos veciños do noso Concello. E como non podía ser de outro xeito, non quero esquecer neste agradecemento a toda a veciñanza que deposita a súa confianza na candidatura do Bloque Nacionalista Galego, porque teño moi claro que sen eles, sen elas, sen vós, non serían posibles estes 22 anos de goberno absolutamente transformador. Seguir facendo de Carballo un bo lugar para vivir será tamén a máxima prioridade para o meu goberno. Conto con vós, coas persoas que nos destes a vosa confianza elixindo a papeleta do BNG, mais tamén cos que non o fixestes, porque este é un proxecto común, un proxecto de pobo, un proxecto integral para as 18 parroquias e os máis de 300 lugares que conforman o noso Concello. Seguiremos camiñando cara ao Carballo do futuro, ese Carballo 2030 que aborda os desafíos de desenvolvemento sostible a través da axenda urbana, esa estrategia global que nos permitiu conseguir 6 millóns e medio de fondos europeos edil para acometer proxectos tan importantes e tan necesarios como o edificio das entidades sociais, o novo auditorio ou a reforma da Praza do Concello. Continuaremos co empeño de dotar as nosas parroquias e lugares de servizos que contribúan a fixar poboación e dinamizar o rural, que as redes de auga e saneamento que xa chegan a máis do 90% da poboación se estendan ao 100%, que a rede dos centros sociais sexa cada vez máis un exemplo de actividade e dun rural vivo, que os consellos parroquiais continúen sendo unha canle de participación sempre aberta e cada vez máis decisiva na xestión municipal. Avanzaremos no proxecto transformador de Carballo tamén no ámbito urbano, cunha estrategia de humanización que xa nos caracteriza e que prioriza a seguridade, o benestar social e a calidade de vida. Un proxecto que siga derrubando muros, tanto físicos como mentais, que confía no potencial turístico e económico do noso Concello e que nos sitúa á vanguarda con proxectos únicos. Un proxecto transformador, que tamén é evidente en eidos como a cultura e o deporte, nos que Carballo é unha referencia a nivel galego. Algo impensable e imposible sen un ecosistema asociativo forte e dinámico. Un proxecto pensado por e para as persoas, para as de aquí e as de acolá, para a infancia e os maiores, para as que teñen traballo e as que non, para as que emprenden, para as que crean, para as que coidan e sobre todo para as que necesitan ser coidadas. Un proxecto para os máis de 32.000 habitantes carballeses e carballesas que somos hoxe e para os que poidamos ser mañá. O Carballo que somos é, polo tanto, unha obra común e colectiva, e aí radica o secreto. Dese sentimento de pertenza e traballo colectivo na transformación do noso Concello nace o orgullo de ser de Carballo. E eu, dende logo, síntome moi orgulloso do meu Concello. Carballo é un concello cun inmenso potencial e para seguir avanzando somos necesarios todos e todas. Por iso agardo tamén contar coa colaboración da oposición na Corporación Municipal. Tede moi claro que sempre me atoparedes alí donde se poñan por diante os intereses dos veciños e das veciñas de Carballo. Fíxeno durante case 6 anos no Parlamento da Galiza e seguireno a facer agora desde o Concello. Precisamos de todos e de todas, porque a pesar de que todo o acadado nestes anos e do que falta por facer, hai proxectos que son vitais para que Carballo siga a medrar, que son competencia autonómica. A Xunta debe cumplir coa veciñanza, que en todo caso é exemplar, e confío en que así o fará. Falo, por suposto, do polígono de Bértoa, da ampliación do centro de saúde, da circunvalación, da mellora do transporte público, todos eles obxectivos estratégicos que poderán contar coa lealdade institucional que sempre caracterizou os gobernos do BNG e que seguirá sendo unha máxima co meu goberno. Queda, polo tanto, moito por facer. Reforzar e mellorar os servizos e as políticas públicas de igualdade e de carácter social, apostando pola inclusión e a economía social. Reforzar e mellorar a promoción económica ou reforzar e mellorar o turismo, todas estas que fixeron de Carballo unha vila dinámica, atractiva e amable para as persoas, debe seguir estando no horizonte político. En definitiva, veciños e veciñas, amigos e amigas, desde o goberno local comprométome a practicar unha política de man tendida, baseada na honestidade, na lealdade, o diálogo e a participación social. Só escoitando a xente se acerta. Seino porque tiven o mellor mestre. Amigos, amigas, temos todo un futuro por gañar. Viva Carballo!